o coche ven. Hey, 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 Nodi, Nodi, xa chega, ai que ven. Hey, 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 hey. Hey, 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 Nodi, Nodi, xusto aí o tes. Hey, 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 Nodi, Nodi, xa chega, ai que ven. E cantar, e pasalo ben, e rirse máis, xogando cos demais. Que ben! Nodi no país dos xoguetes. O pincel máxico. Preparado, Vampi. Esta vai che gustar. Boa xogada, Cadelo. Apóstoche algo a que agora non o das collido. Que espelido! Nin sequera te despistou o rebote na flor laranxa. Vole, Vampi! Quedamos para merendar con orellas tesas. Que cho lance outra vez. De acordo, pero esta vez vai ser a derradeira. Veña, pillo! Burrún! Non! Perdoa, Burrún, non dá saído. Seguro que fuxica a súa ranxa. Vamos. Hola, Nodi. Hola, Lindy. Está Fuxicas. Rasquei a porta de Burrún e temos que amañala. Fuxicas marchou e deixoume de encargada. En serio? Vale, déixame ver. Unha pincelada de pintura amarela e queda como a do trinque. Non che é moi doado atopar as cousas por aquí. Aínda as estou ordenando. Só teño que encontrar o montón das cousas amarelas. Aí está. Pintura amarela. Estás listo, Burrún? ¡Oh! Lindy! Ai, perdón. Non sei como foi parar a pintura azul ao montón amarelo. Tranquilo, desta vez sí que vai. ¡Ah! Non! Lindy, prova con este. Oh, Valeiro, non tes máis? podo pedir máis pintura. Chegará a semana que ven. Pero Burrún non pode botar unha semana coa porta así. Creo que teño aquí a solución. Utilizar a túa maxia de fada? Non, Lindy, non podemos. A Fuxicas non lle chista que use a maxia para amañar as cousas. Daquela que facemos? Pois pedirlle axuda a orellas tesas, está claro. Hola, Nodi. Pedín unhas magdalenas. Non podemos merendar, amigo. Mira o que lle pasou a Burrún. Manda truco, pobre Burrún. Teño que encontrar pintura amarela para amañar a rascadura da porta. Tes unha pouca? O que? Pintura amarela? Déixame ver, porque nos petos sempre gardo cousas útiles e se cadra... Oi! Nunca tal vin. Grazas, Vampi, houben de perder o meu pincel máxico. Ese pincel é máxico. Home, claro, como non se me ocorreu? Só precisamos unhas palabras máxicas para poñelo en marcha. Pincel máxico, compañeiro sen medo, cores do arco da vella con moito brillo. Nodi necesita a axuda do teu amarelo para amañar a Burrún, o seu grande amigo. Grazas, pero só pintará de amarelo, non é orellas tesas. Claro, ese pincel máxico nunca na vida me fallou. O pincel
máxico xa está disposto. Ti tamén non estás, burrún? Sí, funciona. Para quieto, Vampi. Que? Que che parece se merendamos agora? Merendamos. Oh, aínda queda un pouco. Non haberá outra cousa que precise unha man de pintura? Despois de merendar, habemos ir dar unha volta. Boa idea. Outra magdalena. Ese é burrún. Algo lle pasou. Oh, mira como teleporta. O pincel máxico toleou. Sube, Vampi. Temos que detelo antes de que o poña todo perdido. Non hai rastro do pincel máxico por ningures. ¡Oh! ¡A comisaría! ¡Oh, oh! ¡Oh! Señor Cambaleixo, non vería por aí un pincel moi colorido el? Perdoa, Nadi, non podo enredar. Vou avisalo, señor garda. Apareceu unha cunca de xelatina con manchas azuis e verdes. Oh, vostede primeiro, por favor. Oh, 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 oh. Nodi, están pasando cousas moi raras. Xo sei, Tesi. Orellas tesas deu un pincel máxico que anda facendo trasnadas. Apura! Fíxate no reloxo do concello. Mirade pros meus nenos. Daquela vistes pasar o pincel. Temos que detelo como sexa. Que é o que pasa aquí? O meu pincel máxico anda facendo das súas, señor Plod. Ai, sí, mirade para aí. Aínda que non é tan divertido como a miña comisaría de lunares. A ver, pintar lunares é unha cousa, pero pintar os semáforos e que non se saiba cando hai que parar é outra moi distinta. Vela aí, vai! Alto aí, Pillabán, en nome da lei! Non se preocupe, señor garda. A culpa de que este aquí o pincel é miña. E heino de pillar eu. Xa o vin, con do taller de fuxicas. Oh! Onde se meteu? Ven aquí. Ai! Xa me fartei das túas trasnadas, pinceliño. Corre, burrún! Orellas tesas, o pincel máxico toleou e anda pintando a cidade toda. Non entendo por que o fai. Utilicei o meu mellor conxuro máxico. Hai algún xeito de detelo? Non se me ocorre ningún. Vou ter que ir coller o meu libro de maxia. Claro! Collelo como se fose un xogo. Vampi, estás preparado? Colla! ¡Corre, que te corre! Vamos, Vampi! Pillo! Salta, Vampi, salta! Ven aquí, Vampi. Podes coller un pouco de impulso. Moi ben feito, Nodi e Vampi. Oxalá non nos volva a molestar máis ese Pillabán colorido. Orellas tesas, vas discorrer algún conxuro para deixar o país dos xoguetes como estaba? Para que queremos un conxuro? Podemos coller uns pincéis normais e repintar a cidade xuntos. Pasarémolo ben.
Eu preparo comida para todos. Aquí tes, Vampi, unha lambonada especial. ¡Pilla!